moi boas. Hoxe estamos outra vez en Santiago de Compostela, últimamente non salgo de aquí. Imos participar na última proba do circuito Corresán, que nesta ocasión é pola zona do barrio de San Pedro. Son 5 km, 2 voltas. O obxectivo será intentar quedar no top 10 por categoría no circuito. Iba sexto, pero actualizaron o resultado ben e apareceu xente que se anotou despois da primeira proba, e agora estou de 13º, así que o obxectivo é intentar quedar 10º. Vamos para a saída que xa é hora. Temos aí a Abel Barros, que foi cuarto na Ruta dos Parques. A ver que pasa entre as mulleres. Vemos a Ainhoa. E ahora si nos dan ok, todo listo. Moita sorte a todos. E arranca a Corresán, barrio de San Pedro. Espectadores. Vamos, Miguel. A Miguel Iglesias. Los corredores do Padre. Ahí tenemos a David, volvemos por ahí. Pois ata aquí o que foi o Corresán barrio de San Pedro. En canto ao meu resultado, acabei de 28 e 11 da categoría, con un tempo de 18 minutos e 4 segundos. O obxectivo cumprido, a pesar de sair con moita precaución para non tropezar, pouco a pouco fun recuperando postos e sentíndome forte durante a proba, e ao final na clasificación do circuito acabei 26 da xeral e 9º da categoría, polo que conseguín o top 10. O percorrido, como dixen, foron 2 voltas bastante rompepernas, xa que prácticamente estás toda a carreira subindo e baixando, e co inconveniente de que imos sobre empedrado, que polo menos tiven a sorte de correr en seco, porque mollado hai moito risco a esvarar, e a distancia final polo reloxo foi de 4,7 km. O prezo por participar nas 4 probas do circuito foi de 20 €,
E os puntos positivos, pois había voluntarios nos cruces, o avituallamento final completo e había duchas. Os puntos a mellorar, pois seguindo coa tónica do circuito, a falta de información pre-carreira, por exemplo, co tema das duchas, ata que escoitei por megafonía non sabía se as había. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar. E xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.